Bueno, para min resulta curioso, non, que o señor García traiga este tema así, dado que precisamente os dous temas que trai eu creo que é o mellor, donde mellor se ve a incompetencia e o máis absoluto desastre na xestión que tivo como alcalde. Ven agora a arreglar depois do desastre feito durante 4 anos, ven agora aquí a Diputación para que intenten arreglarlle o que usted deixou, non? Por unha banda, a Ponte Ribeira. É curioso, non, que con ese proxecto, que era unha boa idea, non, evitar as inundacións, se empezara precisamente pola parte que era menos culpable, non, desas inundacións, provocando, non se ría, que é igual, provocando que a población de Sarria se dividira de tal forma que acabou o proxecto no xulgado e, polo tanto, ca ponte cortada durante 2 anos. Non sei se ten algo que ver os intereses dos seus amigos ali en Sarria para precisamente empezar a obra por onde se empezou e que encamiñara a esa división da poboación da vila que, insisto, levou consigo o corte da ponte dende fai xa 2 anos, non? E máis, agora que se intentaba desbloquear a situación, pois Augas de Galicia retira o que tiña comprometido e vense a Xunta da Diputación para que costee, non, aquelo que non queren pagar eles. Bien, a parte deso está o tema da residencia, que hai o tema ainda máis grave. Eu creo que, en canto á residencia, o que tiña que vir vostede aquí é dar explicacións. Dar explicacións como é posible que esa Caixa B, que teóricamente se creou na residencia, esteña neste momento o informe de intervención, pasar á Fiscalía, este momento na Fiscalía. Por certo, o seu único voto en contra de que eso se investigara por parte da Fiscalía. Iso das caixas B debe ir bastante a vostede. Según ese informe, pois, non só existía unha caixa B da que se pagaban facturas en efectivo, senón que incluso ni siquiera as contas dan dentro desa propia caixa B. Eu creo que aí é onde tiña que dar vostede explicacións de por que acontece eso e non intentar, insisto, que a Diputación lle salve os muebles do desastre que deixou feito vostede en Sarria nos anos anteriores. Ainda así, os veciños de Sarria non teñen culpa de ter que sufrilo, e a Diputación, como sempre, como pasa en moitos casos, ten que salir ao paso das necesidades reales dos veciños e veciñas e tamén votaremos a favor porque, insisto, son 2 problemas que hai que solucionar e se a Xunta non fai, pois terá que facelo neste caso a Diputación. Deixando claro que, lóxicamente, como calquera outra institución, os recursos son limitados e unha vez que temos que pagar o que teria que estar pagando a Xunta, serán outras cousas que seguramente tamén son necesarias as que terán que quedar ao final sin cubrir, dado que os cartos se gastan no que teria que gastar a Xunta de Galicia. Nada, moi breve. Empezando polo da Caixa B, non se preocupe, amplía a denuncia ao que queira, pero vai ter que ampliar o papallos dos seus militantes porque opinan exactamente o mesmo. De feito, aseguro que é onde ven a min a información, neste caso, da Caixa B, digo militantes do propio Partido Popular. Que lle quede claro que estuve en Sarria, eu sei que moito máis do que a usted lle gustaría, aseguro yo, coñece perfectamente Sarria. En todo caso, tamén sabe o que aconteceu, a xente de Sarria sabe perfectamente o que aconteceu en Sarria. E, de feito, ese é o motivo de que ustedes teñen na oposición e non que siga de alcalde, porque sabe perfectamente o que aconteceu e o que fixo, entre outras cousas, con respecto a estes 2 temas que trae usted aquí.